municipal. Terceiro, designar as seguintes persoas que pola súa idade e acreditado xuicio poidan justificar o sitio no que estiveron os marcos ou sinais divisorios do termo municipal de Carral. En relación con Cambre, don José Virgilio Domínguez Esporas. En relación a Cerceda, don Olegario Castelos Martínez. Cuarto, conceder aos grupos municipais, grupos políticos, un prazo de 5 días hábiles contados a partir do día seguinte ao da adopción de acordo para que presenten no rexistro municipal o nome e apelidos da persona concelleira designada para integrar a comisión de deslinde en representación de cada grupo e de entre os membros non adscritos. Quinto, facultar a alcaldía para cantas actuacións sexan necesarias na execución deste acordo. Algunha intervención? Ben, votos a favor, entón, da proposta desta comisión de deslinde para intentar solucionar as divisións que os problemas que nos está generando tanto na urbanización do Xalo como incluso con Cambre á altura do Corte Inglés, incluso con Colleredo na Brexa. Iniciaremos ahora, trasladarse aos distintos concellos esta comisión que nos creamos e a partir de aí pois a ver se conseguimos delindar dunha vez por todas o Concello de Carral do resto dos concellos que nos rodean. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Informe morosidade terceiro trimestre de 2025. Datos PMP terceiro trimestre de 2025. Execución trimestral terceiro trimestre de 2025. Liñas fundamentais de orzamento 2026. Esforzo fiscal coste efectivo 2024. Dación de contas dos decretos do 414 de 2025 de data 19 de setembro de 2025 ato 522 de 2025 de data 21 de novembro de 2025. Como dación de conta teñen os distintos membros da corporación á súa disposición estes informes que nos pasou intervención. E antes de pasar a mocións e rogos e preguntas, quería facer mención a unha persona que faleceu fai 7 días, que é Francisco Bermúdez Cinsua, o cal foi alcalde accidental dende o 21 de 4 de 1986 ao 21 de 6 de 1987. Esta persona entrou como alcalde unha vez que enfermou Francisco Javier Albajar, que era concelleiro ou alcalde deste concello polo Partido Socialista, e Francisco Bermúdez pois tomou ese rango. Bueno, cabe destacar pois unha das actuacións máis importantes foi a implantación dos servicios sociales en conxunto con, hoxe parece unha utopía, pero entre Cambre e Carral implantouse os servicios sociales aquí, sendo el alcalde ao mesmo tempo, pois tamén foi o que abriu o camiño que hoxe en día é a carretera de comunicación entre o Monte Xalo e a urbanización do Xalo e Carral. É por iso que bueno, fai 7 días que faleceu e gustaríanos que constara nas actas que bueno, unha consideración hacia esa persona que aparte de ser boa persona volcouse polo Concello intentando facer o mellor posible. E agora pasamos ao turno de mocións. Presentou o Grupo Socialista unha moción para debatir. Se quere justificar a urxencia, votamos a urxencia. Señora Blanco Fidalgo. Boa tarde. Sí, quixera justificar a urxencia. Presentamos unha moción para a mobilización da vivenda baleira nos núcleos urbanos e rurais en Carral, e mellora de infraestructuras. A urxencia, bueno, creo que desde que empezou este mandato levo pedido no anterior goberno moitas veces o inventario de casas bueno, de edificios que estean en moi mal estado, non? Que hubiera que demolilos ou rehabilitalos, etc.
Pero penso que a urxencia, se nese momento xa era importante, a urxencia agora ten que ver máis coa necesidade de vivenda que hai, non? Non hai máis que achegarse aos portales de inmobiliarios e ver que están os alquileres en Carral están xa rozando o que pensábamos que era impensable, non? Fai nada, vivendas de 2 dormitorios a 690 euros de alquiler, etc. Non? Pensamos que sí, que efectivamente que hai suelo urbano, pero habería que revitalizar tamén as parroquias. Esa é a proposta, non? Aproveitar os inmuebles que xa están construídos, facilitar a súa rehabilitación para aluguer social. Votos a favor da urxencia? Por unanimidade. Pasa a defender a señora Fidalgo. Vale. O Concello de Carral é un municipio periurbano, moi próximo á cidade da Coruña, que, segundo as cifras oficiais do Padrón, na revisión de 2024, conta con 6.775 habitantes. Tanto nos núcleos urbanos como nos núcleos rurais do municipio existen múltiples vivendas desocupadas ou en desuso. No censo de vivenda do INE de 2021, o municipio registraba 3.621 vivendas en total, de todas as tipoloxías. Como punto de referencia, podemos tomar que en Galicia a vivenda baleira sitúase aproximadamente nun 28,8%, polo que, se trasladamos esos datos a Carral, pois habería en torno a 1.043 vivendas que estarían baleiras ou non serían principales. Pero, bueno, esta cifra, evidentemente, é unha estimación estadística, co cual sería imprescindible realizar un inventario municipal pormenorizando por parroquia para obter os datos reais e clasificalos por estado de conservación. As parroquias en lugares rurais son pezas claves da estrutura do local do Concello. O Concello identifica 8 parroquias que deben ser o eixo de intervención. Por todo o exposto, o Grupo Socialista no Concello de Carral somete a votación a seguinte moción. Primeiro, aprobar un inventario municipal de vivenda baleira por parroquias. Sería prioritario elaborarlo nun plazo de 6 meses. Bueno, sería despois habería que ver os prazos cos que poda contar os profesionales neste caso, non? Elaborar en 6 meses un inventario municipal de vivenda baleira que cubra todas as parroquias en lugares urbanos e rurais. O inventario deberá clasificar cada inmoble por habitables en obras, necesidade de rehabilitación parcial, necesidade de rehabilitación integral ou ruína. Así mesmo, este inventario debe identificar a titularidade, se é pública, se é privada e en que prazamentos estaría. Elaborar un plan municipal de vivenda nun entorno 2025-2030, incorporando os datos do padrón e as cifras do inventario para priorizar as intervencións por parroquia. Un programa de incentivos para a rehabilitación e posta en alugueiro en núcleos rurais, bonificando o IBE, por exemplo, ou reducindo as taxas urbanísticas para propietarios que rehabiliten vivendas e as destinen a alugueiro estable. Unha liña municipal de microaxudas e asesoramento técnico para traballos de cuberta, accesibilidade e eficiencia enerxética. Convenios con entidades financieras e cooperativas de vivenda para facilitar créditos ventaxosos a proxectos de rehabilitación comunitaria. Cuarto, unha bolsa municipal de alugueiro rural e garantía de alugueiro. Crear unha bolsa municipal de alugueiro rural con intermediación entre propietarios e demandantes e un programa de garantías municipais, con seguros de impago e fondo rotatorio, que reduza o risco do propietario e facilita a incorporación de vivendas baleiras ao mercado. Quinto punto, Plan Rural de Infraestructuras 2025-2030, con medidas concretas. Para que a reforma e a ocupación da vivenda sexa sostible, é imprescindible mellorar infraestructuras e servicios nas parroquias. O Concello debe comprometerse a elaborar este plan rural que inclúa mellora de firmas en pistas locais, drenaxe, ampliación de radios en curvas perigosas e mantemento continuado, abastecemento de auga e saneamento, iluminación pública eficiente, conectividade digital e servicio de transporte. Estudiar reforzo de frecuencias nas liñas existentes e rutas a demanda para facilitar a conexión co casco urbano, a Coruña e os concellos limítrofes. Estas actuacións parten da avaliación de necesidades que sairá do inventario. As obras poderán financiarse con fondos municipais, axudas da Xunta, Deputación da Coruña ou fondos europeos. Sexto, colaboración interadministrativa. Tramitar convenios coa Xunta de Galicia e a Deputación da Coruña para acollerse a liñas de rehabilitación e movilización de vivendas, solicitar ao Goberno do Estado e a fondos europeos investimentos para mellorar a mellora de infraestructuras rurais e rehabilitación enerxética. Como último punto, seguimento, métricas e transparencia, creación dunha comisión técnica municipal na que este incluída a sociedade civil, a veciñanza, persoal técnico e os concelleiros e concelleiras que realizan un seguimento semestral do inventario, execución de obras, número de vivendas mobilizadas e impacto no padrón. Publicación periódica dos avances da web e na Oficina Municipal de Vivenda. Ben, algunha intervención? Pois ben, home, a verdade é que é maravilloso, non? Poderíamos intentar
acadalo, como ben plantexa vostede, en 6 meses. Ahora mesmo o equipo de goberno está centrado na aprobación do Plan Xeral. Como ben sabe, os recursos humanos en canto ao urbanismo non son os máis axeitados neste momento. Si ben hai unha solicitude a Diputación da Coruña, que esperemos que nos la conceda, para que nos pase un arquitecto o tempo completo durante un ano, o cal poderíamos destinalo a facer este tipo de actuacións. A verdade é que o proxecto é bonito, a verdade é que pode ser viable, como ben plantexa vostede, xa non é a corto plazo, si ven reunirnos cada 6 meses, vostede marca unha franxa de 5 anos, 2025-2030. Por suposto que o inventario de vivendas baleiras é moi importante facelo, ahora mesmo non o hai, si que levaría consigo unha serie de conexións entre distintos departamentos do Concello, estadística, ao mesmo tempo urbanismo, policía local, para indagar cales son as vivendas que están baleiras, as que están habitables, as que non están, e por suposto que sí que nos vamos a votar a favor desta proposta, que sí se pode estudiar o tema en canto ao alugueiro, si hai algún propietario que considere que quera alquilar, facer ese tipo de bonificacións para estimulalo, para que unha forma de estimulalo para que poida, porque queira alquilar de boa gana. Ao mesmo tempo, como ben sabe, moitas das cousas exceden da competencia municipal, pero sí que hai unha serie de axudas por parte da Consellería de Vivenda neste caso, e incluso a nivel nacional pode que saian algunhas, e incluso a través da Diputación para as infraestructuras que usted plantexa. Eu considero que podemos pensar nesta proposta que vostede fai de cara a cando solicitamos axudas deste tipo de inversións, abastecemento, iluminación ou conectividade social ou digital ou ao mesmo tempo os servicios de transporte. Si ben tamén é importante que esas axudas que decía fai momento da Xunta e da Diputación, crear esa oficina na cal se faciliten o que vai alquilar, incluso a persona que non queira alquilar, buscar esas axudas e ao mesmo tempo tramitalas, que son algo engorrosas, tramitalas para conseguir que ese diñeiro que dá a Xunta neste caso se faga efectivo. Non hai que ter en conta tamén que o Concello de Carral, ao pasar o camiño inglés por aquí, ten unha serie de axudas e bonificacións, é prioritario ao pasar os camiños que van a Santiago, neste caso o inglés e todo o término municipal pode acollerse unha serie de axudas para cambio de cubertas ou ventanas ou o que é o aforro enerxético e todas as cousas. Alguna intervención? Votos a favor, entonces, da proposta do Grupo Socialista, neste caso. Apróbase por unanimidade. Sin haber máis mocións, pasas ao punto de rogos e preguntas. Alguna intervención? Señora Blanco Fidalgo. Bueno, pois aproveitando que estamos na semana do 25N, primeiro pedirlle desculpas tanto á veciñanza, en concreto as mulleres, por non ter asistido, e tamén a corporación por non ter asistido ao acto institucional que se celebrou o propio día 25 ás 12 da mañá, que, por motivos laborais non puden asistir. A pregunta que teño en relación a este asunto é por que non se iluminou o Panteón este ano, vale? Fago as preguntas todas seguidas, señor Alberto. De acordo. Vale, en canto ao servicio de axuda no fogar, fai cerca dun ano esta voceira presentou unha moción plantexando un protocolo de control do servicio de axuda no fogar. O grupo no goberno
que está ahora mismo no goberno, así como os concelleiros e a concellera non adscritos, votaron a favor, perdón, a concelleira non adscrita non estaba nese momento, pero o concelleiro non adscrito sí votou a favor, polo que entendo que é unha prioridade tamén deste goberno, non? Ese protocolo. Entonces, despois de máis de 2 meses da toma de posesión, ostentando as competencias directamente ao señor alcalde, quería preguntarlle se xa está redactado ese protocolo, cando se vai presentar, canto comenzarán a dar contas aos concelleiros e concelleiras dos resultados do sistema de control que se establecían nese protocolo, en que situación está a atención os usuarios e usuarias, se se atopou algunha reclamación, algunha queixa ou algo por o estilo. En relación ao Consello Escolar Municipal, o 20 de outubro preguntei por el, porque, bueno, si se aprobara anteriormente, o 20 de outubro enviei por correo electrónico a Ordenanza Municipal de Ponteceso, que está en vigor, está funcionando. Entonces, a pregunta é cando se vai a traer ao pleno a ordenanza de Carral en relación ao Consello Escolar Municipal. En relación aos transportes, teño, bueno, bastantes personas que me comentaron, bueno, mesma puiden velo, o bus que sale da Coruña ás 3 para Carral ven absolutamente cheo. Non sei se hai outras frecuencias que tamén, pero no das 3 da tarde creo que ven a rebosar. Entonces, o plantexamento bueno, que quería plantexar a vostede, que se poden plantexar así mesmo a Xunta, en lugar de poñer outro autobús que mellor era necesario, poñer un que salga ás 2:30 da Coruña, unhas 2:30 e outras 3, con 2 frecuencias, porque o das 2:30 podería ser utilizado por todos os rapaces que veñen da formación profesional que estudian na Coruña, en concreto no Instituto de Someso, pero bueno, todos salen máis ou menos a mesma hora e se repartiría un pouco esa cantidad de xente que ven. Penso que debe tardar como uns entre 15 e 20 minutos máis que calquera outra ruta de autobús, ou das 3 da tarde. Levalle casi unha hora chegar desde a Coruña por a cantidad de xente que ten, non? Entonces, plantexarlle a Xunta poñer un bus pois ás 14:30. Tamén preguntarlle se tuveron ocasión de falar ca Xunta de Galicia en relación a transportes en xeral, para mellorar as comunicacións cos concellos limítrofes e con Betanzos, non? Mellorar ou ampliala. Outra consulta en relación ao polígono dos Capelos, por facer un pouco de memoria, a Xunta de Galicia solicitaralle ao SEPES unha declaración de impacto ambiental. O SEPES, se non teño mal entendido, o tramitara por vía simplificada e a Xunta pediulle que fixera por vía ordinaria. Vale, o SEPES licitou isto, ese prazo de licitación vencía en abril 2024, polo tanto o SEPES debe ter xa esa declaración de impacto ambiental, pero o que desconozco é se xa está tramitado ca Xunta de Galicia e en que punto está a ampliación dos polígonos dos Capelos. En relación ao post-2026, estamos en novembro, supoño que terá na cabeza reunirnos en algún momento para falar dos investimentos do post-2026. Pois esta semana, ou a semana pasada, a verdad que non teño apuntada a fecha, publicou a Diputación unhas axudas para a protección do patrimonio cultural, de hasta 150.000 euros, vale? Para concellos de menos de 50.000 habitantes. Ten un prazo de execución do 1/1/2026 ao 30/6/2027, e me gustaría saber se tuveron ocasión de estudiar esta subvención, e si, porque, bueno, penso que en Carral pois sería aplicable pois o patrimonio no Monte Xalo, mellora o contorno ao Panteón, os muiños de Batán ou outras actuacións culturais por estilo. E por último, non me gusta nada o que vou dicir ahora mismo, pero bueno, quería aclarar a veciñanza en concreto que pasou ca comisión informativa deste ano, deste último pleno. Primeiro quero preguntarlle ao señor alcalde por que se convocou unha comisión extraordinaria cando no mes de novembro hai pleno ordinario, polo tanto, o normal é que haxa comisión ordinaria. Por que é importante este asunto? Pois porque as comisións ordinarias son ás 8 da tarde, por mandato do pleno. E as comisións extraordinarias pois son a hora que se decida por parte do goberno municipal. Cando a mí se me comunicou que a comisión informativa iba a ser ás 3 da tarde, eu
dixen que non podía chegar hasta as 3:15. Que quero dicir con isto? Que esta concelleira non chegou tarde. Esta concelleira avisou 3 días antes de que non podía chegar. E tanto o alcalde como o teniente de alcalde actuaron como mellor les pareceu. Entonces, non quero que a veciñanza entenda que esta concelleira chegou tarde, porque esta concelleira non chegou tarde nunca a ningún órgano colexiado. E se é así, por favor, díganme cando e a que hora. Aproveitando xa que estamos no barro, porque a min non me gusta nada baixar este barro, pero hai cousas que xa pois non, cando intentamos atacar as persoas non. Aclarar simplemente que solamente hai 3 persoas nesta sala que as que eu me reunín a porta cerrada. 3. Esas persoas están enfrente, o señor Gestal, a señora Rabuñal e o señor Mantiñán. Que o resto dos concelleiros e concelleiras que me reunín nunca foi en secreto, sempre foi en sitios públicos e sempre foi sabido por todo o mundo sabía o que falaba e o que non falaba. Entón, por favor, deixen de embarrar, vale? É o único que lles vou pedir. Non teño máis que decir. Vale, moitas gracias. Empezo quizás polo final relacionado coa comisión informativa. Como ben vostede di, as comisións informativas son o jueves anterior ao pleno. Coincidiu un pouco unha persona das cales falamos fai un momento para aprobar o que era o deslinde, vamos, a comisión esta de deslinde, que non tiñamos a autorización aínda para poder poñer o nombre del do que acordamos ahora mismo, e polo tanto dixeron, bueno, pues, como hai 2 días desde que se convoca a comisión a que se convoca o pleno, consideramos, bueno, pues faise o lunes a mediodía ás 3 da tarde. Coincide tamén que a incorporación da secretaria, pois tampouco non foi, pero bueno, non consideramos en ningún momento que fora unha gravedade fora do normal, non? Que non se vamos, que se fixera extraordinaria con un único punto, o cal pois tampouco tiña maior importancia que a comisión de deslinde, si ten esa importancia que ten en sí, pero non como para ter que estudiar o punto moi en fondo. Bueno, si ben é certo que, señora Blanco Fidalgo, usted máis eu falamos, usted díxome que non podía chegar hasta as 3:15, que ás 3 da tarde pararía usted de estar onde tiña que estar, e ás 3:15 estaría aquí, como moito, polo que me dixeron así estaba incluso un pouquiño antes. Isto levouse toda a vida aquí, eu levo desde o ano 91 de concelleiro e nunca pasou isto de ter tanta presa como para marchar sin debatir un punto no cal pois tampouco tiña maior trascendencia, e non creo que en ningún momento por parte do Concello deste alcalde se puxeran trabas como para que cada un fale o que considera oportuno, non se lle proíbe en ningún momento, non se limita o horario, ni nada polo estilo, e, polo tanto, por deferencia a unha persona que está traballando que espere pois 10 minutos ou 15 minutos, pois pasan volando, porque podría ser no debate igual tardar o mesmo tempo que ese tempo que tardou en vir. A verdade é que si o que me corresponde a mí, é dicir, non haberá convocado o jueves anterior ás 8 da tarde, e por outro lado, pois considero que sendo o lunes a partir das 3:15 ou ás 3:15 da tarde, pois tampouco pasaría nada, porque esperaran uns minutos, porque sempre se esperou por distintas persoas das que están aquí sentadas, que por motivos de tráfico ou de salida de traballo, esperar sempre 5 ou 10 minutos e non pasaba nada para iniciar a sesión ou ben plenaria ou comisión informativa. E por iso, de todas formas, asumo a culpa de non haber convocado o jueves ás 8 da tarde como lle tocaría, non? Relacionado co tema de patrimonio cultural, que a Diputación quitou unhas axudas para recuperar e incluso manter o noso patrimonio municipal, quero dicirlle que sí, que estamos moi atentos a elas. O proxecto mínimo é de 30.000 euros, o máximo hasta 150.000. Dicirlle pois, que asistín a unha reunión co
co diputado da área na Diputación o xoves pasado e aclararnos para que estaría destinado e como estaría destinado a todo eso. Nós temos, por suposto, sitios onde meter esas axudas, como pode ser os muiños da Costa da Egua, como pode ser os 2 castros que temos, que é a propiedade municipal tanto das Travesas como de Tabeallo, como temos un monumento, como ben usted decía, un monumento aos mártires, e incluso apuntou usted fai un momento algo relacionado co Monte Xalo. Dicirlle que estamos en trámites para adquirir unha propiedade, un pequeno monte, no cal pois ten un valor arqueolóxico importante, porque apareceu un petroglifo de certa importancia, por iso pois, vamos a marcar estes temas. Saber tamén que o proxecto mínimo habrá de ser de 30.000 euros, polo tanto, o proxecto ten que ser de certa envergadura. Ten que aportar o Concello 20%, non hai problema en canto a economía do Concello que deses 150.000 ou 140, 130 que poden salir do proxecto, que o Concello tiña que aportar ese 20% que o ten, non? Falaba usted do plan de obras e servicios 2026, por suposto que nos vamos a reunir os distintos voceiros a escoitar cales son as súas propostas. Acaba o plazo o día 6 de febreiro, esperemos non pasar como a outros anos, pois esperar o último día para ter que aprobarlos. Non quere dicir que moitas veces pois é así a cousa, e os proyectistas, os arquitectos e ingenieros están a tope durante este tempo, e hai festas, e hai unha cousa e outra, hai vacacións, pero que sí que reuniremos en breve para que nos fagan as propostas que consideren oportunas e despois analizarémolas, priorizarémolas e buscaremos alguna solución. Relacionado co polígono dos Capelos, dicirlle que ainda hoxe mesmo tuvemos unha reunión en Fomento, falamos do polígono dos Capelos, estuvemos con Francisco Prego, que é o responsable da Nacional 550, responsable tamén das infraestructuras de Fomento, o cal, ainda que ora Sepes pasou a vivenda, pero bueno, ainda Fomento ten algo que ver. Estamos falando do que son os accesos ao polígono, porque unha vez que se cambie de residencial a industrial, pois posiblemente soliciten un informe de tráfico. E, bueno, estamos co ingeniero do redactor do plan xeral, falamos deso, non? Falamos que vai moi lento o que é a tramitación por parte de SEPES, e esperemos que nos mande unha información canto antes para a aprobación inicial. De todas formas, van moi lentos, e eu moito me temo que, como usted presentou fai un momento unha moción relacionada ca vivenda, sabemos que unha das preocupacións máis importantes que teñen os españoles que é a vivenda, que ahora mesmo a SEPES está costando moito desprenderse desse terreno, que en Madrid, aparentemente en Madrid, se viñeran ver aquí, non é así, pero teñeno como vivenda, de que elas non o queren soltar a la de moi boa gana. Hai que un pouquiño vamos facer máis fincapé no tema para que agilicen un pouquiño máis a situación, senón vamos vernos abocados a esperar ainda ben tempo e imos ter aprobado o plan xeral, ainda non o plan especial dos Capelos. É urxente, eu estou totalmente de acordo que máis que urxente, é necesario para a implantación desas xente que queira vivir a Carral, e que ofrecerlle eso, tanto que plantexaba usted desas viviendas que xa están feitas, como volver outra vez a que en Carral veñan promotores e constructores para que sigamos medrando. Relacionado co que é o transporte, si é certo, estamos pendientes desa reunión con transportes, si ben reúnense periódicamente con todos os concellos nos cales temos a tarjeta esa de transporte, pero solicitamos que a directora xeral unha reunión, de momento non la concedeu, para falar sobre todo dos accesos a algunhas parroquias onde se poden reforzar, non? Non pode ser o mellor en San Vicente, a veces puderan reforzar algunha línea máis que pase por Taramuño, e ao mesmo tempo tamén outra cousa importante que é redefinir ou incluso analizar xa dunha forma, pensando xa no ano que ven, o que son as paradas de transporte do colexio, porque compete tamén a
a transportes da Xunta, bueno, nos sitios os nenos teñen que desplazarse lexos porque non hai a parada onde non está a parada onde ten que estar, e a mellor por parte do Concello tamén habilitar esas paradas para que sexan seguras e colocar as marquesinas que correspondan, pero hai algo ainda ben que facer aí nese tema e estamos neso, esperemos que en breve que lle podamos decir algo positivo. Relacionado co tema da axuda ao fogar, como ben sabe, durante estes 2 meses que hai un novo goberno, dicirlle, pois, hoxe incorporouse, está aí sentada xa ao seu lado Patricia López, e a cal, pois, delegaremos as atribucións e as responsabilidades de servicios sociais en Patricia López, a que seguro que lle pasará a información xa máis axeitada en breves días de como está o tema. Estamos totalmente de acordo en que había que ter, hai moitas reclamacións, estes días menos, pero hubo moitas reclamacións. Estamos entre a espada a parede, a empresa di que cumple, os usuarios din que non cumplen, nós temos que estar do lado, por suposto, dos usuarios e incluso das traballadoras, pero estános costando, a ver se a partir de agora, con perseverancia, a ver se conseguimos que milloremos e incluso tiñamos unha información máis clara do que está pasando en todo momento. Que? Sí. En canto á iluminación do Panteón, como ben sabe, pois a marquesina onde estaba enganchado o cousiño ese, dos colores, pois quitárase ou quitar a marquesina, e a previsión era colocala na casa que era das de Budín, me parece, pero esa casa ahora mesmo van rehabilitala, van cambiar as ventanas e esas cousas, van a colocar, solicitar un permiso, van a colocar uns andamios e unha vez que estén os andamios colocados, pois colocarán que por parte do propietario, o novo propietario, non vai a ter maior inconveniente en que nos deixe colocar ali ese plafón que fai que alumbre o monumento aos mártires dese color. Así que este ano quedamos no tema. Si ben, pois quedou este cartel que está aquí no frente, por suposto que Carral está en contra da violencia de xénero, é o que teño que dicirlle. Hai o Consello Escolar Municipal, Consello Escolar Ordenado. Pois sí, é dicir, temos a de, como ven usted, nos pasou a de Pontecese ao mesmo tempo, pasouse a dirección do centro, gustaríamos que se consensuara. Eu non sei se está a Concelleira de Educación aí, non sei se afondaron algo máis no tema ou non lle dixo nada. Está recabando información de diferentes concellos que están con el uso del Consello Escolar Municipal para poder hacer un documento propio para Carral. Pois ok, non esquecemos e gustaríanos que a dirección do centro e a AMPA estuvera, vamos, sabedora de todo o tema e que colaborar entre todos nós para traerlo aquí ao pleno e que fora xa efectivo. Alguna intervención máis? Señora Rebuñal. Con respecto ao que comentaron da comisión informativa, por parte do grupo de alternativa dos veciños, igual que o resto dos membros da corporación, fomos convocados a esa comisión informativa creo que con 5 ou 6 días de antelación. E na comisión informativa a hora era ás 3 da tarde. En ningún momento se nos informou que a concejala do PSOE non podería chegar hasta as 3:15. Fomos os primeiros en chegar, estuvemos aquí, e a primeira teniente de alcalde o primeiro que dixo é que se acababa de enterar nese momento de que vostede iba a chegar máis tarde. Dende aquí comentámoslle que non podíamos esperar, todos tiñamos compromisos. Eu non teño por que dar explicacións da miña vida, pero eu mesmamente tiña 2 citas médicas pola tarde. Entón, se hai unha comisión que se convoca para as 3, unha segunda orden da convocatoria, se non hai quórum unha hora máis tarde, e sí que o hai, e a secretaria lle insistiu á primeira tenente de alcalde 3 veces que se tiña que facer, non vemos normal que digan que non se vai facer hasta as 3:15, hasta que chegue esa concejala, porque ten órdenes do señor Mouriño de non facela.
porque o meu tempo e o dos meus compañeiros vale tanto como o seu. Con respecto ao que dixo de a porta cerrada, Patricia, comigo non se reuniu a porta cerrada. Un día vostede veu falar con Javier e coa miña compañeira, no medio da conversación, eu estaba no meu despacho, acercouse, a porta estaba aberta e veu a secretaria. Non foi a porta cerrada, non tiñamos nada que esconder. Gustaría empezar polo rogo, señor Mouriño. Podo, polos rogos. Tendo en conta que non se fixo uso do remanente de tesorería levado ao pleno, e tendo en conta que sabemos que para o ano que ven vai haber un bo remanente de tesorería e que o Concello vai estar nunha boa solvencia económica, os datos están aí, de feito hoxe trouxeronse as contas deste trimestre, o remanente de tesorería para gastos no último trimestre ronda os 2 millóns de euros. Quero recordar que hasta o 10 de setembro gobernou a Alternativa dos Veciños. Solicitamos e instamos ao equipo de Alternativa, ao equipo de goberno e ao señor Mouriño a que no ano 2026 se incrementen como mínimo en doble as cantidades das subvencións asignadas ás distintas asociacións, comisións de festas e entidades deportivas, que se incrementen as partidas orzamentarias como mínimo no dobre de cara ás axudas ás familias en material escolar e se establezan bases para becas a estudiantes de todos os niveis. Que se elaboren bases, se executen e se adxudiquen axudas a autónomos, microempresas e pequenas empresas, así como axudas ao pequeno comercio local. Axudas á natalidade no Concello de Carral. Que os campamentos de verán e o de Nadal sexan gratuítos e incrementar as partidas económicas en servicios sociais. Dende o equipo de goberno, dende o equipo de Alternativa dos Veciños, solicitamos ao equipo de goberno e ao señor Mouriño que, tendo en conta que van a sair próximamente as bases do POS do 2026 e tendo en conta xa o dito de que vai haber remanente, de que temos o POS 4 de 187.000 euros para presentar antes do 31 de decembro e que vai haber unha cantidade favorable do POS, propoñemos como obras as seguintes: seguir co plan de saneamento en todas as parroquias do Concello, tal e como estaba levando a cabo o Grupo de Alternativa dos Veciños. Na parroquia de Barcia, arreglo da cobertura do alpendre do local social, do peche perimetral vallado de madeira e pintado do portal do acceso principal. En na Cabra, colocación de caucho e columpios novos no parque infantil e continuar coas cunetas de seguridade ata o Gandarón. No Canedo, arreglo da pista e do parque infantil do local social, cunetas de seguridade na zona do Loureiro e Camiño da Egua. En Beira, cunetas de seguridade da Argonte, a Igrexa e da Igrexa Guindisal. Arreglo das goteiras da cuberta do local social, levantamento de muro de contención xunto á pista e reparación das gretas da fachada e da pintura interna do local e asfaltado de cunetas de seguridade no Camiño de Novas. Tabeallo, arreglo do Camiño de As Lameiras, asfaltado do Camiño de Sobrepiñeiro, arreglo da pista de tabeado e cubrir a mesma e as ceras de acceso á iglesia de Tabeallo e iluminación LED. Quembre, iluminación LED na DP 2102 pola zona de Puente Lago a Ribeira, cunetas de seguridade no Cepedo e asfaltado de pista paradela. Cañás, asfaltado da lavandeira e cunetas de seguridade. Executar o proxecto que está feito de iluminación LED de Sergude a Cañás. En San Vicente, a pista deportiva da zona da finca da Igrexa, cunetas de seguridade e asfaltado na carretera que baixa da zona da Brigosa hacia Valbén, a conocida como Costa da Fonte do Pío, e asfaltado no camiño de Valbén do número 30 ao número 33. Sergude, acondicionamento da finca municipal ao lado da Igrexa, e levar a cabo o proxecto do local social de Sergude. Muro de contención, pista, peche perimetral e ajardinamiento da finca anexo ao local. E no parroquia de Paleo, o paso de peóns do Pincho, depuradora do Quenllo, pabellón do Espiño con cuberta, gradas e vestuario, a humanización da Rúa Souto, arreglo das aceras de Rúa Manuel Ferrol, formación de aceras desde o Quenllo ao acceso do polígono pola zona do Sergude, iluminación LED en Reboredo e o Quenllo, as gradas do campo de fútbol cos vestuarios e a ampliación da área recreativa á Brexa.
podo seguir agora cas preguntas. En referente ao tema do ADL, dende o 14 de novembro o Concello non dispón de axente de desenvolvemento local, sendo esta unha figura moi importante no Concello, posto que é unha persona que contribúe á axuda de pedir subvencións, de fomento de empleo, de asesoramento ás empresas. Queremos saber que é o que vai facer o Concello de Carral. Vai a cubrir ese posto, xa o mirou, falou vostede co Concello de Oza Cesuras, que era con quen estaba o convenio con este ADL. Con respecto ás obras do POS do 2024, as obras que se meteron no POS do 2024 estaban todas licitadas. A día de hoxe non están, desde que nos marchamos, que estaban todas que se podían sacar, non se fixo ningunha, nin as cunetas e melloras de rodadura de Valbén a San Vicente, nin a obra do ximnasio, nin as cunetas de Gosende. Queremos saber en que punto están e por que aínda non se iniciaron. Obras do POS 2025. Cando a Alternativa dos Veciños estaba gobernando, a gran parte das obras do POS do 2025 cumplían con todos os permisos sectoriales para poder licitarse. De feito, había varias que xa estaban en intervención. Queremos saber por que non se licitan. Mellora de rodadura encima de Vila Montecelo, de Montecelo a Poza, de cunetas de Vista Real de Cañás, cunetas da Rúa da Fraga e saneamento de Gosende. Con respecto ao remanente de tesorería, levouse a pleno, aprobado por todos, o remanente de tesorería, en donde había case 1 millón de euros dedicado a facer licitación para proxectos, para 429.000 euros para o tema das gradas do campo de fútbol, 100.000 euros para o Espiño, había para os pliegos de xardinería e limpieza. Queremos saber por que non se fixo nada con respecto a este remanente, por que non se sacaron os pliegos de limpieza e xardinería, por que as obras de Cañás, que estaba axudicado, do saneamento de Cañás, que estaba axudicado xa ese contrato a unha empresa, de feito creo que foi o 2 de setembro, porque non se fixo nada con respecto a este remanente en que se está invertindo. Entendo que non se invertiu en nada e que quedará para o ano que ven. Cesión de centro de saúde. Como ben saben, o Grupo de Alternativa dos Veciños e incluso partido de oposición, como foi o caso do PSOE, instamos o equipo de goberno, xa no pleno anterior, a que se tomase medidas no centro de saúde e que, dende o Grupo de Alternativa dos Veciños, solicitouse por escrito que a Xunta asumise unha competencia que é dela. Dende o 2022 teñen toda a documentación e dende o 2017 había un acordo para que asumise máis de 17 concellos, en concreto 27. Queremos saber que pasos dou vostede con respecto a este punto, si vai a seguir permitindo que o Concello de Carral e os veciños asuman ese gasto, si xa fixo algo, si sabe algo deste tema. Con respecto á obra de ampliación do Colexio Vicente Otero Valcárcel, dende o Grupo de Alternativa dos Veciños, o señor Gestal, sempre da man da AMPA, da directora do colexio, mantiveron reunións co xefe territorial, con don Indalecio Cabana, con outros técnicos. En varias ocasións había un acordo para facer un anteproxecto para derribar as vivendas, que o fixo o Goberno de Alternativa, sempre pedido tal e como nos pedía a Xunta. A idea era derrubar as vivendas, facer unha zona humanizada, eso era o que a Xunta pretendía, e esa obra estaría feita no ano 2026. Vostede, polo que vimos en redes sociales, e polas informacións que temos, presentouse no CEI, sen informar en ningún momento a AMPA, sen informar en ningún momento a directora, cos técnicos e cos arquitectos da Xunta para valorar as obras que se ian a facer.
E neste momento, polas informacións que temos, non teñen ningún tipo de información, non saben cal é o proxecto que se vai executar. Entón, queremos saber en que vai a consistir ese proxecto, se hai avances, cando se vai a facer, por que non se reuniu ca AMPA para informalos e se ten pensado facelo. Con respecto ás axudas ao estudio no Concello de Carral para o material escolar, o Concello de Carral, Alternativa, publicou en abril as bases, onde había 13.000 euros dedicados a que os nenos pudesen ter material escolar, libros, e adxudicáronse 8.500 euros, creo recordar. Quedaban libres máis de 4.300 euros. O Grupo de Alternativa dos Veciños, cos técnicos, tiña organizado sacar adiante unhas novas axudas para que eses cartos non se perderan e que as familias poideran disfrutar, porque era unha partida que estaba destinada a eso. Non vimos ningunhas bases publicadas, non vimos ata o día de hoxe nada publicado no Boletín Oficial da Provincia ni no tabuleiro do Concello. Gustaríanos saber se se van a sacar ou non, porque a estas alturas entendemos que non, e se non se sacan, por que se perderon eses cartos. Queríalle preguntar polo tema de Emalsa, e máis da depuradora. Vostede foi unha reunión á Xunta o día 26 de setembro, na cita que tiñamos concertada para a Alternativa e que o director de Augas, don Roy, preferiu non atender a Alternativa porque non estábamos no equipo de goberno e vostede aproveitou a cita e o vimos en redes sociales que chegaran a acordos. Vostede durante meses e meses estivo presionando o equipo de Alternativa para sacar adiante o tema da depuradora e tamén para avisándonos de que o tema de convenio de Malsa que se acababa. Nos tuvemos reunións con Roy, vostede sabio, creo entender que é coñecedor de que se levou dende aquí documentación. Estuvemos en contacto tamén con Emalsa. Dentro do Grupo de Alternativa dos Veciños hai feito un estudio sobre o tema do estudio do incremento tarifario necesario para poder levar a cabo a regularización do sistema das tarifas da auga. Entón queremos saber que fixo vostede durante este tempo e como están eses dous puntos. Queríamos comentar que vostedes fixeron o Samaín o día 1 de novembro, que foi un sábado. Vostede aquí dixo que contaba con concelleiros que non iban a cobrar porque estaban capacitados completamente para facer o traballo de sobra. E o día 1 pola mañán, o equipo de obras e servicios do Concello de Carral estuvo traballando un sábado. Entón, queremos saber como se vai a compensar esos servicios que vostedes lles pediron aos obreros os sábados, se se lles vai a dar días libres, se se lles vai a compensar económicamente e se son capacitados están porque os concejales non o fixeron como facíamos os concelleiros de Alternativa. Hai un montón de subvencións que saliron, a parte da que dixo a señora Blanco, que queríalle preguntar se todos os decretos que nos entregaron, se son os completos, se non hai máis, porque se pediron certas axudas, os decretos non nos deron. Entón, queremos saber por que non se pediron as axudas de inclusión social, por que non se pediron as axudas para a adquisición de vehículos de personal de servicios sociales, de envellecemento activo para o ano 2026 e de personal técnico nos servicios municipais de igualdade de xénero, todas do Departamento de Servicios Sociais. Limpieza do cementerio de Paleo. Somos coñecedores de que o día 31 de outubro, a víspera de difuntos, a brigada de limpeza foi limpiar o cementerio de Paleo por dentro. Parécenos estupendo. Todo o que se poida facer para axudar aos veciños e que sea beneficioso para eles, parécenos estupendo.
pero queríamos preguntar que por que non se fixo nas outras parroquias. Que diferencia hai entre Paleo e Barcia, Cañás, Beira? Agora, señor Mouriño, quería preguntar por que lle minte aos veciños de Carral. Nos últimos plenos, vostede díxonos, diante de todos os veciños, que a subvención concedida para unha asociación que é a de Protección Civil que non habíamos conseguido nós, que esa subvención non a pediu o Concello, que esa subvención a pediu a propia asociación. Miren, estas son as bases, vale? Beneficiarios: los ayuntamientos de menos de 50.000 habitantes, neste caso Carral. E esta é a subvención pedida a nombre do Concello. Está concedida, porque a pediu alternativa no mes de agosto. Con respecto ao tema das gradas do campo de fútbol, que vostede se cansou de decir que non o laderon, que veu unha resolución denegatoria, que non estaba obxectivizada, que habían ido vostedes ali a un sitio donde si era ou non era. Mire, voulle aclarar unha cousa, porque aquí eu escoitei eso 3 veces. O alcalde de antes, Javier, sempre nos dixo que non entráramos, pero mire, a cita pedina eu. Eu falei coa persona que leva o tema desa subvencións ali, a secretaria. E foi ela que nos dou a ubicación. Entón, o señor Gestal, acompañado nese caso do personal de confianza que se encontrou con vostede ali, foi a donde nos mandaron. Non tiña pensado comentalo, porque non entra nos meus principios andar falando mal do traballo dun técnico ou ben. Pero como usted vos lo repite, por eso yo explico. Teño aquí o que é o correo que lle mandei, que o demostra. Con respecto ao tema das gradas, que vostede di que non estaba obxectivizado, a subvención compónse dunha solicitude, dunha memoria, e isto é a memoria, que a pode ver quen queira. As instalacións son utilizadas maiormente pola Unión Deportiva Carral. Vostede dixo que non poñíamos nin cantos xogadores iban, nin cantas licencias, nin canto usaban. Conta con un total de 270 licencias de xogadores, das cales 174 personas pertencen a deporte escolar e 24 a deporte femenino sénior, segundo as cifras aportadas pola Federación Galega de Fútbol correspondente. O campo está utilizado semanalmente por máis de 400 personas. Isto é a memoria, non a invento eu, e sí que está obxectivizado. Se a Xunta, dentro dos criterios que ela valora, considerou non dárnola, porque o mellor era conveniente arreglar de outra maneira con un convenio nese momento, non é problema noso. A subvención está obxectivizada e vai por puntos. É bastante curioso que se cumplan todos os requisitos e que vostede diga aquí que non está obxectivizada cando si o estaba. E isto demostra, pode ver quen queira. E xa por último, co que respecta ás pistas deportiva de San Vicente, vostede aquí, no último pleno, dixenlle que o iba a mirar, vostede sabe que yo dixen, e mireino, por suposto, tuvo a pouca vergonza de decir que non se invertían os cartos en San Vicente para poder facer a pista deportiva, porque a Diputación a estas alturas lles viñan distribuídas cantidades por áreas, para medio ambiente, para instalacións deportivas. Mire, consultado na Diputación e coas bases aquí diante, no post complementario 2, que é o que aquí se trouxo, remítenos ao artigo 2.2. En ningún momento se limitan cantidades a ningunha área. A ningunha área. E o que se fala é de todas as áreas nas que se pode invertir. E nas áreas nas que se pode invertir non se limitan. Podía vostede invertir os 240.000 euros donde lle dera a gana. Porque é distinto ao POS 1, porque ao POS 2 había unha cantidade total. E se vostede me di, porque tamén nos podemos equivocar, pero se vostede me di
que a Diputación lle solicitou a ustedes por escrito e lle lo comunicou a ustedes por escrito unhas cantidades determinadas, pois, por que cando eu un día antes do pleno pedín o documento referente a todo isto do postcomplementario, se me contestou desde aquí que esa era toda a documentación que existía no expediente, e eu preguntei, é esta toda a documentación? E a persona que me respondeu púxome, sí, esa é toda a documentación, e en ningún sitio consta que a Diputación lles haya limitado as cantidades para distintas áreas. E xa por último, non entendo, e quero que os veciños o sepan, estamos na oposición e temos dereito a solicitar por escrito información. Para que? Para controlar que o equipo de goberno estea facendo ben as cousas. E non me refiero aos técnicos, refiérome a vostede e a xente que está con vostede. Lévanse presentado varios escritos, vale? Varios escritos, e non se nos contestou a ningún. Non entendemos, esconde vostede algo, ten medo de que vexamos algo que non queiran que vexamos, porque non se nos contestou ningún solo escrito cando consideramos que hai cousas que se solicitan que son importantes para nós poder despois ter información no pleno. Nada máis. Que non valeu a pena escoitala, a verdade que me gusta o tono que trae hoxe, non valeu a pena escoitala durante máis de 25 minutos, os cales foron moi constructivos, e non se parou a pensar que 15 minutos máis ou 15 minutos menos que pasaron o lunes puidemos haber avinagrado así tanto a nosa sangre. Que máis dá, entendo? Pero bueno, de verdad que me parece ben. De verdad que me gusta o seu tono positivo. Gústame tamén a maneira que ten de plantexar o tema. Falaba de remanentes. Sí, é certo, temos remanentes. Por desgracia temos remanentes. Eso nunca pasou nos 16 anos que estuve gobernando. Porque había máis ambición a hora de facer as cousas, non é cubrir cunetas, limpar o tal, ou incluso becas, que me fala usted de becas, si tuvemos reprochando continuamente a que chegaban as veces que había que ser máis ambicioso. Fala usted hoxe de servicios sociales, hai que ser máis ambicioso en servicios sociais. Fala usted dunha cantidad de cousas aquí que, ademais, temolas todas en mente, por suposto, pero hasta, non sei, cambiar as goteiras ao local de Herbes. Bueno, pois todas esas cousas, por suposto, se van a facer, pero non habrá que metelas no pos, non? Esas cousas pequenas, porque terá que facer ao noso personal ou contratar a quen consideremos oportuno. Pareceme ben, de todas as formas, que nos aporte todas as ideas, e entendo tamén, pois xa me trasladou todas as necesidades que usted plantexa que debemos meter para o Plan de Obras e Servicios 2026, e, polo tanto, encontrámonos con que xa non participará usted na reunión cando convoquemos a de xunta de portavoces, non? Pero, bueno, sí que me parece ben e considero, ademais, casi todos os plantexamentos que usted fai máis que necesarios. Fálame usted do ADL. O ADL é un agente de desarrollo local. O que non entende é un ayuntamiento de casi 7.000 habitantes como é que durante estes anos non tomou as riendas como para ser o Concello de Carral o que ten que levar, o que ten que solicitar a axuda pos axentes de desarrollo local. Que tiñamos compartido un axente de desarrollo local cun concello con todos os respetos, como pode ser Oza Cesuras, que non chega aos 5.000 habitantes, ou co propio Coirós, que ten 2.000 e pico de habitantes, e Carral con casi 7.000, que non abandeire a solicitud desa subvención para ter esa persona que pode orientar ao personal que este sin traballo, as persoas que estén sin traballo en Carral. Non entendo porque non se liderou o tema este por parte do Concello de Carral, e evitaríamos por ter eses problemas como o temos, porque non é capricho por parte, hasta creo que nin do Concello de Oza dos Ríos, e por suposto o Concello de Carral que colaboraría, participaría na axuda como estábamos axudando, costaba uns 5.000 e pico de euros ao ano ter esa persona, e outros 5.000 e pico creo que o de Oza, porque eran 2 días en Carral, 2 días en Oza dos Ríos,
a máis o Cesuras, e un día en Coirós. Se estuvera liderando o Concello de Carral, por suposto que non pasaría o que pasou, que unha vez que amortizaron a plaza no Concello de Oza dos Ríos, que esa persona non pudera vir para o Concello de Carral. Por suposto que hai que esperar a que saia as axudas da Xunta como outros anos para solicitar esa figura de axente de desarrollo local no Concello de Carral. Fala vostede porque non están contratadas as obras do 2024 e do 2025. Home, a verdade é que eu pediría tamén un pouquiño de, non sei, os 100 días eses de gracia, non? Que se dan a todo o mundo, polo menos, non? Levamos 60 e pico, 70, deixenos un mesiño máis, deixe pasar as festas e diremoslle todo o que vai pasar. E incluso lle vou decir algo máis, porque usted, claro, plantexa que como é que as becas, como é que os nenos axudas ao estudio que son pequenas, pois esas, todas esas bases estuveron facendo, non son as que consideramos nós que deben ser. Volvo a dicir, non son ambiciosas. E vou dicir algo máis, sabe por que non son ambiciosas? Porque están limitadas, porque o que teñen é presupuestos prorrogados durante todos estes anos pasados. Pero este ano que ven, 2026, vai haber un orzamento, e vamos aprobar aquí no pleno, e vai a ser ambicioso, xa verá que hasta usted se vai atrever a votar a favor. Seguro, usted e o seu equipo, seguro que vai a votar a favor, porque é así. Relacionado co tema das obras que non se están facendo, pois sí, están salindo pouco a pouco as obras, pero bueno, como ben sabe usted, tampouco non é o mellor momento agora para iniciar as obras, porque as empresas agora a partir do día 8, pois casi todas fan puente, e a maioría delas, pois unha vez que pase as festas de Navidad, pois xa retomarán as obras, ou retomarán ou iniciarán as obras. Hai unha delas, creo que contratadas, e algunha ou dúas pois están ainda sin contratar. Volvemos a falar e volvemos a falar usted do remanente. Teña a completa seguridade que o remanente ter remanente positivo da maneira que temos no Concello de Carral, iso significa que non é unha boa xestión. Non pode haber remanente. Remanente quere dicir que a previsión que tes para gastar durante todo o ano non eres capaz de gastala e por iso acumulas os cartos dun ano para outro. E se hai veciños que teñen necesidade, hai obras que realmente son necesarias, o que hai que facelas. E non esperar a ter cartiños aí para despois. Home, a mí non me diga usted que nos atopamos aquí nestes 2 meses que levamos e tiñamos que andar encargando proxectos, correndo, porque non hai proxectos nin para siquiera para este pos a maiores que nos diron fai uns días. É que temos que justificar antes do 31 de diciembre. Que é o que estuveron facendo? Nin encargar siquiera proxectos. Ou si encargan proxectos dobles. Relacionado co centro de salud, esas perrenchas das cales ben, pois ao mellor o seu líder, o seu a súa persona, o seu jefe, o que firma a nómina, non? Que con perrenchas desas, e bum, eu amenazo, eu desfago, e fago. O talante por parte do Concello de Carral agora neste momento é distinto, e as relacións que ten que haber nas distintas administracións non é de amenaza, nin de cortar a luz, nin de cortar a corrente, nin de non limpiar o centro de saúde. Falamos co conselleiro de Sanidade e plantexámoslle as necesidades que ten o centro de saúde. E plantexámoslle incluso a previsión que temos en Carral de cara a estes vindeiros anos de crecimiento da población e, sobre todo, xuventude. E iso é o que hai que plantexar. Como é unha persona maior, pode entender que ten que usted saber unha cousa, non pode falar no Concello. Pero creo que estou autorizado para falar despois do que quixeche. Señores agentes, te deixo tranquilo. que fixen no edificio? Bajei, sabes canto bajei cada mes? 500 euros por as tuas bromas, por firmar o que non tiñas que firmar.
Estábamos falando do centro de saúde. Temos que facer un novo centro de saúde, señores. Relacionado co Vicente Otero Valcárcel, que sepa usted que, por suposto, que o Concello de Carral ten que falar con distintos órganos que hai, como pode ser a AMPA, como pode ser a edición do centro, e incluso como pode ser a Xunta de Galicia. É unha necesidade que ahora mesmo baixar a ratio dos alumnos de primaria, pois que nos encontramos, incluso de secundaria, encontrámonos pois que ao mellor de cara ao 2026, 2027 necesitamos máis espacio no Vicente Otero Valcárcel. Por eso, nos orzamentos da Xunta de Galicia vai 1 millón de euros para facer ese Vicente Otero Valcárcel no ano 26, entende? Para que este efectivo no ano 2027. Se usted seguro que ademais é moi amiga dos números, seguro que contrastou o que eu estou dicindo que nos orzamentos da Xunta de Galicia vai especificamente 1 millón de euros para facer inicialmente para facer ese centro, ampliar o Vicente Otero Valcárcel. Por suposto que non andamos mendigando polas administracións, o que andamos é falando normal e facendo plantexamentos normales. Non ten o Concello de Carral por que invertir, pode colaborar dunha forma outra, pero non invertir ni o 50%, ni o 4%, ni o 20% en demoler as casas que ainda si son municipales, pero se realmente as necesita a Consellería de Educación, será a Consellería de Educación que asuma todas eses costes, porque é como o tema da Galiña Azul. A Galiña Azul é a guardería. Resulta que en vez de solicitar que gastamos 30.000 euros no que é unha bomba de calor, que había problemas co que era a calefacción, solicítase o que é o Consorcio Galego de Benestar. Xa o plantexamento que se fai, mira, que temos un problema no tema da calefacción, e ben, nós poñemos o 50%. Dime o xerente do consorcio. Dime, perfecto. Dime, é a primeira vez que vai un alcalde pedirme a mitad dunha cousa, cando llevamos a facer toda inteira. É a primeira vez que vai un alcalde que me ofrece a mitad para facer eso. Bueno, está feita, Por suposto que é unha boa xestión que fixeron, pero, bueno, podíamos forrarnos 15.000 euros porque eu faría por suposto, falaba usted das axudas ao estudio. Podo dicir que vamos a facer obras non, vamos a facer unhas bases nas cales se fagan axudas de verdad aos estudiantes todos, pero de verdad, además que sean viables. Con ese remanente que vostede fala, xa verá como seguimos. Falamos usted de Malsa, a masa depuradora. Falei fai un momento que non podemos, como usted me plantexa, de cortarlle a luz ao centro de saúde, non vamos facer. Temos que retomar as negociacións e incluso as relacións con Emalsa. Emalsa solicitou que se actualizara a tarifa. E ustedes dieron largas durante moito tempo. Emalsa non estaba por a labor de seguir colaborando co Concello de Carral, porque o Concello de Carral dáballe largas en todo. Retomamos o tema este. En breve presentaremoslle o que son as novas bases para esa nova tarifa. Por suposto que vai subir algo a agua, pero é unha cousa que nos pide Emalsa e temos que facela. Relacionado co tema da depuradora, dicir xa que estuveron falando co director xeral de aguas, dicirlles que neste ano, ainda que si ben, ves, eu sí que me doi un pouquiño que non aparezca nos orzamentos, directamente nos orzamentos da Xunta de Galicia, pero sí hai reservados 3 millóns de euros para facer a depuradora do Quello. Posiblemente non cheguen, e posiblemente, con ese remanente que usted fala, ao mellor o Concello de Carral, ao mellor ten que poñer un 20 ou un 30% desa depuradora. Pero, bueno, é unha cousa máis que necesaria, máis é unha cousa que temos que estar mentalizados todos de que non podemos contaminar o río da Brexa. Falamos usted que por parte do Samaín, que antes nós éramos autosuficientes, ustedes eran autosuficientes, eu imagínome que algunha persona de forma altruista, pois en algún momento non a rechazarían, non? Porque por quererlles botar unha man, non?
bueno, pois podo plantexarlle que as persoas que viñeron a axudar, tanto personal do Concello como concelleiros, como amigos dos concelleiros ou pareixas dos concelleiros ou das concelleiras, podo dicirlle que dunha forma altruista pois quitamos ese xamaín adiante, que hai que darlle moitas voltas e hai que ser máis ambicioso tamén neste xamaín ou chamarlle de outra maneira. Tampouco non me ao caso ese nombre, non? Usted fálame das subvencións da Diputación, eu ahora mesmo non lle podo dicir exactamente se solicitaron todas, pero seguro que non creo que se lle pasara a ninguna por solicitar. Non lle podo asegurar ahora mesmo, e se en algún momento alguna non se solicitou, pois sería por algún tema técnico ou por algo por aí. Fálame usted do cementerio de Paleo. Home, é sorprendente, non? Que me di por que non se limpiou o cementerio ou os outros cementerios de por aquí alrededor. Podo dicir unha cousa. A empresa que fai o servicio de limpieza no Concello de Carral é unha empresa que nos factura o Concello de Carral, chamase Emprego Social. Eu non sei, seguro que usted tampouco non está obrigada a vir ao cementerio de Carral, pero se dicir unha cousa, a empresa de Emprego Social tena contratada o señor cura de Carral para labores de limpieza e mantenimiento. Se ele mandou ir o día de difuntos, pois mandaría o cura, en todo caso fale co cura. Non sei se o cura pois pode ampliar ese servicio ao resto das parroquias onde fai no resto dos cementerios, xa non sei se se fai así ou non. O que si lle podo dicir que non é cousa do Concello, pero sí que a empresa Emprego Social, que é unha empresa que lle factura, pois non é deste día de difuntos, que leva o mantenimiento do cementerio de Paleo, pois leva anos facendo eso. E dime, acúsame de mentir, porque a Asociación de Protección Civil non foi a que solicitou a subvención. Por suposto que é para os concellos de menos de 50.000 habitantes ese tipo de axudas. Por suposto que os coches de protección civil están a nombre do Concello. Por suposto que quen paga os seguros dos coches de protección civil é o Concello. Pero quero dicir unha cousa. Protección Civil é un órgano independente do Concello de Carral. Entende? Eso, seguro que, ademais, non sei, pero hasta creo que foi voluntaria ou é voluntaria ou alguén que pode asesorar do que é ou que non é, e esas solicitudes, por suposto, que se fan pensando en protección civil. E esas cousas son para protección civil. E se en algún momento protección civil, o Servicio de Protección Civil, quere prestarlle unha motoserra ou calquer cousa aos operarios do Concello, pois préstalle. Se non lle quere prestar, pois non lle presta, e non nos queda máis remedio que quedar sin ela. E fálame usted das gradas do campo de fútbol, que me dicía que... Dicíame das gradas do campo de fútbol, que se non me acordo, pero algo diría que non estaban ben fundamentadas, non estaban objetivizadas, pero non estaban ben objetivizadas. Por se estuveran ben objetivizadas, acadaría máis de 65 puntos, como fan o resto, como foron no resto dos outros concellos e instalacións deportivas. Pois vai ser culpa nosa agora, vai ser culpa do actual equipo de goberno de que non concederan a subvención, porque foi solicitada e presentada un proxecto, por suposto, un proxecto feito por unha ingeniería a cal pois traballa co Concello, que é Estudio Técnico Gallego. Esa é a que se presentou, é a oficial, porque agora hai ainda un señor queréndonos cobrar outro proxecto. Non sabemos nada desas cousas, non sei, se algún día me lo explicará. Relacionado co tema da pista de San Vicente, dicirlle que sí que hai un tema, non sei se a persona que lle dixo sabía máis documentación ou menos, eu podo dicirlle que hai unha documentación na cal non me acordo agora exactamente, pero había para equipamento deportivo non sei que, pois creo que eran 30 ou 40.000 euros, para infraestructuras non sei que cente algo, para o tema relacionado con o medio ambiente eran 96.000 euros ou 90 e pico. Foi o que se puidemos meter no proxecto este da pista de San Vicente, a cal pois é un inicio do que vai ser despois o resto das ampliacións. Falamos usted que se a Diputación mandou ese proxecto, solicitou, deixou de mandar, e a orden esa do primeiro ou do pós-segundo, que sei, home, nas horas en que estábamos bastante apuramos para dar o feito cando nos rechazan o tema de que
porque ustedes non habían solicitado o plan dotacional de infraestructuras, non nos iba a dar tempo a presentalo. Se estuvera presentado, polo menos estuvera encargado, se estuvera contratado, pois a Diputación accedería a facer as gradas do Polideportivo do Espiño. Pero nin eso contratado estaba. É iso que habíamos quedado en eso, na reunión de portavoces, en todas as cousas que tuvemos. E relacionado co tema dos escritos, que sepa usted unha cousa. Ten a súa inteira disposición toda canta documentación solicite. Sempre e cando non sea documentación que non se lle poida entregar. Non sei se, ademais, está no Concello, non sei se hai algo que de certa confidencialidade que non poida sabelo este concelleiro ou este outro concelleiro ou esta outra concelleira. Creo que non hai nada. Ten usted, xa que tan amiga de leer, tanto de lei, que hasta se atreve a firmar informes jurídicos. Usted sabe o que fai. Sabe usted o que é firmar un informe jurídico? Sin ser letrada. Ten a súa inteira disposición, sabe? Unha vez que non se lle contesta en 5 días, usted ten a súa inteira disposición, que é o que di o reglamento, ten a súa inteira disposición a documentación que considere usted oportuna. Por suposto que, como usted seguro que foi e gobernou durante todo este tempo, darase conta que o personal do Concello tampouco se aburre, e non está esperando a que usted chegue pola porta, pero sí, coincide allí, mañán pola mañán vou ver esta documentación, e tiña a completa seguridade que ya teñen a súa inteira disposición para que a poida ollar, porque é o seu responsabilidade e ao mesmo tempo tamén é o seu dereito de acceder a todo tipo de información. Creo que hasta pouca hai confidencial, salvo creo que as cousas que firmou agora, vamos, concejales cando firmamos, que están en posesión de secretaría e non son públicas. Ainda estas hasta creo que tamén son públicas. Por iso que ten a súa inteira disposición toda a documentación que considera oportuna. Toda a documentación considera oportuna a súa inteira disposición. E se non se contesta antes de 5 días, é porque usted pode vir a ver. Se lle contesta antes de 5 días, é que algo temos que esconder e por iso damos largas, non? Porque este, nese informe, que non se pode, claro, entender, salvo que usted aporte que realmente pois é jurídica, como para firmar un documento dese tipo, un informe jurídico, suplantando a función dun letrado, dun abogado. Como é que fai iso? Bueno, pero fixo. E pide recurso de reposición. Sabe o que é iso? Pois agora, sabe que é o paso que ten. Ten que empezar a gastar cartiños. O contencioso é o seguinte. Xei toca contencioso. Moitas gracias. Sí, por favor, por alusións, todo o tempo que usted considera oportuno. Mire, con respecto á xente de desenvolvemento local, que vostede di que por que non se fixo, señor Mouriño, o problema teno agora, resolva vostede. Vostede aquí dixo que iba a contratar tamén para os servicios sociales un coordinador e que a secretaria e a interventora iban a mirar como podía solucionarse. Pois para a xente de desenvolvemento local faga o mesmo. Saque unha bolsa, saque unhas bases, cree partidas. É un posto que é moi necesario no Concello e ten que solucionalo. Con respecto ás obras do POS do 2024, todas as obras cumplían xa os requisitos para poder iniciarse no mes de setembro. Se non as iniciou é porque non lles interesa ou porque non lle dá a gana. E vostede sabe que as empresas, unha vez teñen adxudicado, teñen un plazo para iniciar a obra. E se non o fan e non se cumplen os plazos legales, as empresas poden reclamar danos e perxuizos. Entonces non están facendo as obras porque vostede non quere ou porque non lle dá a gana, non porque non estuveran as obras para facer. Con respecto ás obras do POS do 2025, o que xa lle dixen, podían as licitar, e se non as licitan é porque tampouco lles dá a gana. Co tema do remanente, chegou vostede aquí a decir que nun concello non pode haber remanente, que como se consideraba ter aquí o remanente. Mire, dende que o grupo de alternativa dos veciños gobernou en Carral, é verdad, non había remanente. E o primeiro ano que houve remanente foi a finais do 2021,
24, que houve un remanente moi pequeno, creo que era recordado de 300 euros. Este ano... Non, foi un remanente moi pequeno. Este ano foi un remanente de case 1,5 millón. Sabe por que non houve remanente? Porque durante todos estes anos que estuvo Alternativa, tuvémonos que limitar a pagar toda a deuda que vostede xenerou. E que vostede lle debía a todos os proveedores. E que vostede debía en todo canto sitio había. Entonces, non podía haber remanente, non podíamos invertir, porque tiñámonos que dedicar a pagar as deudas. E había perdidos créditos e préstamos que ainda os hai que pagar. E deudas que ainda nos poden reclamar, como é o caso que vostede sabe dos terrenos do instituto. Entonces, por que non houve remanente? Porque houve que pagar o que vostede debía. Este é o primeiro ano que houve. E foi aprobado despois de que no mes de marzo ou abril se souperan cales eran os remanentes, porque así o tuvo que mirar a intervención. E cando se puido sacar, sacouse. Con respecto ao tema do centro de saúde, non lle dé a voltas. Non lle dé a voltas. Isto é tan fácil como ceder o centro de saúde que xunto ao Colla. Están feitos todas as gestións. Solo o ten que asumir. Non teñen por que estar asumindo costes que non lles corresponden. Pola ampliación do colegio, moi bonito que di, pero non me contestou. Por que non se reuniu vostede coa AMPA e coa directora para decirles que iban a ir os membros da Xunta e poder falar en consonancia con elas, igual que fixera o grupo de Alternativa dos Veciños, e informalos de cal era a situación? Podío haber feito, e vostede colleu e chegou e presentouse ali sin máis, sin avisar a ninguén. Con respecto ao tema das becas, que vostede dice que hai que invertir en servicios sociales, por suposto que había que invertir, por eso pedimos, porque todo o que se pediu aquí das obras e todo o que se pediu aquí das axudas na sección de rogos foi porque era o que iba na nosa tarea de ruta de Alternativa dos Veciños, pero que non se podía invertir máis, oxalá se poidera, porque os presupostos eran os que eran, e porque había que pagar unha deuda que se non houbera que pagar poderíase invertir moitísimo máis. Con respecto ao tema da subvención de protección civil, doulle usted voltas e voltas e voltas. Mire, non vou politizar o Servicio de Protección Civil, pero vou a falar do tema da subvención. Non lle dea voltas. É unha subvención que saliu para que pidan os concellos, para poder dotar de material os equipos de protección civil. E pedimos ao grupo de Alternativa en nome do Concello. E conseguiuse. Non lle vou a dar máis voltas. É o que hai. Usted dalle de voltas que si se pediu, que si son, non son. O Concello foi quen pediu a subvención. E vostede aquí dixo que estábamos publicando en redes sociales a adjudicación dunha subvención cando ni siquiera nos a pedíramos. Que non era a nombre do Concello, que eso que na pedía era Protección Civil. Están os plenos gravados. Pode vostede ver. Voulle pedir por escrito o documento donde a Diputación lle limita por áreas e por cartos a que teñen que ir destinadas esas obras. Voulle pedir por escrito. Teño dereito a que cando se fai un escrito se me conteste e non teño por que vir aquí a ver os documentos, nin eu ningún dos concelleiros. Se eu pido un documento, teño o tempo suficiente para contestarme. Hai moitos que están pedidos desde setembro e non se nos contestou a ningún. Téñenos que contestar. Non é a solución, veñan aquí velos. Todos temos obligacións laborais e non teño por que perder o meu tempo en vir a ver eso cando a súa obligación é contestar. Fixo un comentario que non sei ni siquiera si entrar. Cando fixo mención ao jefe do partido. Si, é que me paga a nómina, igual que lle paga para vostede a Diputación. Con respecto ao tema da tarifa, do tarifa de Malsa, nós tamén tuvemos reunións moitas con Emalsa e podo asegurar que íbamos sempre na mesma dirección que eles nos decían. E fixemos o que eles nos iban encauzando en cada momento para poder solucionar o tema da tarifa. E máis, voulle dicir unha cousa, está feita a memoria, téñena. Ojalá se reúnan con eles e saquen para adiante o tema, igual que o da depuradora. E xa que usted presume de que a hora que van facer, mire, igual que fixen en Rogos e lle pedín
que tuveran en consideración estas axudas para os grupos e obras que nos habían pedido os veciños e que consideramos importantes e que xa sabemos que non van contar con alternativa para falar como voceira, que dixo que xa non facía falta que nós fóramos porque xa yo había exposto, xa que se vai a subir as tarifas e vai haber remanente, estamos con boa solvencia económica, se hai que pagar 20, paguen ustedes 10 ou máis, e que o resto que se lle bonifique ás casas de cada domicilio. Porque eso, tiñámoslo pensado facer en alternativa. Entón, fagan vostedes o mismo. Non teño nada máis que decir. Moitas gracias. A verdade é que eu penso que estas habilitadas nacionales que acaban de escoitar o que usted di, a verdade é que non se entende moito. Usted non sabe que os servicios que prestan os concellos teñen que ser autosuficientes a hora de liquidalos. Sabe usted eso? Que ven esa demagogia de vamos a bonificar a non sei que máis. Esos son temas puntuales de becas ou que sea por rapaces, pero non un servicio que tens que prestar. E iso ten, usted, mire, parece usted a pensar ahora o que está pasando co recollida de basuras en Cangas, en outros concellos por aí que non queren subir, que queren deixar de subir. As tasas que se aplican polos servicios, que é obligatorio prestarlos polos concellos, teñen que ser autosuficientes. Entende? E se non, son ilegales. Por tanto, non me obligue a ser ilegal porque non vou a ser. Teña a completa seguridade. Teña a completa seguridade. Ese escrito que usted non me fai falta que me pida por escrito, eu facilitolle mañán, facilitolle o papel este que dos porcentajes eses, hombre, das axudas do tema ese do POS. Non se preocupe que se ademais bueno, ahora cando falemos do tema, non se preocupe que vamos a invitala a se lle dixen que nos reuníamos todos os portavoces. Eu pensei, como tiña xa a lección traída da casa, dixo, bueno, pois agora a mellor xa non quero vir, xa nos dixo todo o que quería, non? Pero se quere volver, non se preocupe, se quere ser máis ambiciosa, máis aínda, que hai remanente, hai que gastalo. O que é inoperancia, mire, esa palabra que fea, inoperancia, é o que estaban facendo ustedes. Ter cartos sin gastalos cando hai necesidades. Eso é inoperancia. Eso é que non vai pasar. E por suposto que a Protección Civil, volvo a dicir outra vez, Protección Civil é do Concello de Carral, pero é un órgano autónomo, vale? Que non ten nada que ver cos directrices do Concello do alcalde de Carral, digamos así, a ver se entende así. E insisto outra vez. É relacionado co tema de Vicente Otero Valcárcel, como comprenderá, eu creo que a xente terá que facer máis cousas. Resulta que me chaman a subdirectora de infraestructuras da Consellería de Educación para dicirme, señor alcalde, mañana vamos a visitar Vicente Otero Valcárcel porque temos que facer unhas valoracións técnicas. Eu, entende, por deferencia, cheguei ali, saludeina, porque me conviña tamén saber verlle a cara, entende? Para despois, ao mellor, a ver como facía o proxecto, como deixaba facer, que non conocía, e nada máis que me presentei a marchei. Por qué? Porque non son técnico, e, polo tanto, que tiñan que facer unha labor técnica, nin tiña que estar a AMPA, nin asambleas, do que é moi amigo o seu jefe que lle paga a nómina. Aquí non fai falta, é dicir, hai que ser efectivos. O técnico era o que tiña que, os técnicos teñen que redactar o proxecto e mirar a viabilidade do que é. Insisto, que o centro de salud teñen que, o que costa pagar a luz, a máis costa o servicio de limpieza, non arruína para nada ao Concello de Carral. O Concello de Carral, ao mellor, poden malgastar, ao mellor, facer o pleno ese da moción, alá arriba no espiño. Pois claro, aí non reparamos en gastar 4.000 euros para facer esa cousa. Que, por certo, non hai, como usted ten moito celo tamén para preguntar esas cousas, non hai RC, non sabe? Ese RC que é preceptivo para contratar. Non sei a ver como se vai pagar esa xente, non sei. Pero, bueno, relacionado co tema do ADL, a máis, se realmente é necesario unha coordinadora, o coordinador
no en Servicios Sociales estás traballando neso e tiña completa seguridade que canto antes vamos a quitarlo. Estamos xa preguntando e preguntamos na Consellería de Emprego a ver si a que hora vamos cando podían salir esa convocatoria e falan que casi seguro que será despois de agosto, entón vai a ser moi tarde, temos que tomar medidas antes porque o normal é ter esa xente de desarrollo local canto antes. Insisto e outra vez co tema de información. Ten a súa enteira disposición a información, considero oportuno. Teña en conta unha cousa. Ten moitos dereitos. Eu fui un concelleiro da oposición moitos anos. Ten moitos dereitos. Pero tamén ten alguna limitación. Usted pode vir ollar a documentación. Ollar a documentación. E se considera oportuno o técnico de turno o cal teña guardada esa documentación, pode facerlle copias ou non facerlle copias. Entende? Usted ten dereito a ollarla. Pero a partir dos 5 días, se non lle contestamos, usted pode vir. E se non ten tempo a vir, pois non fiche alá, porque o personal eventual non está autorizado para fichar. Non sabe usted eso. A ver se está incumplindo a lei alá en Oleiros. Non pode fichar o personal eventual. Sabía? Así que non veña con que ficha a súa hora e deixe de fichar. E con esta rematamos o pleno. Moitas gracias.